de novo no programa Citius Altius Fortius. Hoxe estamos na localidade pontevedresa de Cuntis, onde se está a disputar a carreira do 10 km do segundo circuito galego de marcha Josefina Romero. Esta iniciativa leva nome da que fora unha destacada xuíz no ámbito da marcha atlética nacional, que tristemente faleceu fai un ano. Como sempre, Citius Altius Fortius está presente en toda manifestación atlética que se enrola na nosa comunidade, como o Campeonato Ganego Xuvenil no Barco e o Campeonato de Media Maratón na Coruña. Non só estivemos nas pistas, senón tamén na entrega das distincións do Mérito Deportivo de Galiza, onde varios premiados forman parte da nosa familia atlética. Despois desta breve introdución, os titulares. Varias persoas do atletismo distinguidas na Gala Deportiva de Galicia. Manuel Hurtado e Yolanda Gutiérrez, campións galegos da media maratón na Coruña 21. Gonzalo Vasconcelo acada no Barco de Valdeorras a marca mínima para o Mundial Xuvenil. Excelentes resultados na segunda xornada do Circuito Galego de Marcha celebrado en Cuntis. Campeonato de Europa de media maratón da categoría de veteranos. Novas medallas para o atletismo galego. O Concello de Sandías celebra a segunda carreira popular Torre do Castro. O pasado 16 de maio celebrouse en Pontevedra o acto de entrega das distincións ao Mérito Deportivo de Galicia. Nesta primeira edición concedéronse 38 premios, algúns deles a título póstumo. O presidente da Xunta de Galicia, que estivo acompañado polo secretario xeral para o deporte, fixo entrega das medallas. Varias persoas vinculadas ao atletismo galego foron tamén distinguidas. Unha delas foi Julio Fernández, gran impulsor de varios deportes en Ourense, entre eles o atletismo. Asemade, foi un dos fundadores da carreira popular do San Martiño. Entre os moitos deportistas que formou, destaca a primeira atleta olímpica ourensa, Marta Míguez. E, sobre todo, no ámbito educativo pode representar isto un empuxe total ao deporte que ten que vir refrendado por as melloras de todas as instalacións galegas e, sobre todo, por o recoñecemento a moitísima xente que está no anonimato facendo que os nenos e tamén os maiores, e por que non decilo, os discapacitados poidan estar no terreno deportivo presentes. Sergio Vázquez, que foi presidente da Federación Galega de Atletismo durante máis de 20 anos, etapa na que deulle un gran impulso e prestixio a este deporte. Bueno, pues yo os puedo decir que me encuentro tremendamente satisfecho por esta distinción que agradezco de corazón, pero estoy convencido que igual que me la dieron a mí, se la pudieron haber dado pues también a múltiples personas, concretamente, que han configurado el atletismo de Galicia desde su comienzo en 1916 hasta ahora. Tamén distinguiuse a Tito González Margaride, referente no fondo galego de finais dos anos 80 e principio dos 90. Unha enfermidade apartoulle da clasificación para os Xogos Olímpicos de Barcelona 92. O tesón e a forza de vontade deste lucense, nado na Ponte Nova, permitiulle anos máis tarde ser medallista paraolímpico. Para min este reconhecemento foi todo un orgullo, unha recompensa de moitos anos de sacrificio, de moitos anos de entrenamientos, que bueno, ven a gratificar toda unha carreira de éxitos deportivos, non? Outro premiado foi Francisco Novoa, fundador e patrocinador do Academia Postal de Fútbol Sala e actual presidente do Club Ourense Atletismo Academia Postal. A parte diso, tamén sponsoriza ao Club Ciclista de Maceda. A súa empresa leva xa 30 anos apoiando o deporte. Galicia está de enhoraboa porque estes primeiros premios que tratan de pôr en valor o deporte dos galegos é un gran acerto. Eu, por o que afecta a miña distinción, síntome moi orgulloso e quero que compartilo con todos os que fixeron posible o traballo que levo desarrollado a través do tempo, tanto no fútbol sala como ahora no atletismo. Tamén distinguiuse a Alfonso Ortega, avalado con máis de 50 anos de servizos ao atletismo, destacando en moitas facetas, unha delas como adestrador de varios olímpicos galegos. Eso nos dá pues una automotivación y una obligación para continuar mientras uno pueda hacer y aguantar la mente y el físico pues sirva, pues
seguir haciendo pues la labor que yo hasta ahora siempre he podido hacer. Julia Vaquero, unha das estrelas olímpicas do deporte galego, aparte de varias medallas internacionais, foi 7 anos consecutivos campeoa nacional de campo a través, sendo a mellor fondista española na década dos 90 e acadando multitude de récords. Eso, que incentiven as persoas con todo este tipo de galardóns e de premios que eu, como neste caso galardoada, me sinto pois moi gratificada. A Semade recibiu o galardón José Luis Torrado Bruso polo seu gran labor como recuperador deportivo. No seu día foi campeón de España absoluto nos 400 metros. Fran Casañas, atleta pertencente á Federación Galega de Atletismo, acadou no lanzamento de disco a mellor marca española do ano, situándose na quinta posición do ranking mundial con 66,62 metros. Foi no transcurso do terceiro encontro ibérico disputado o pasado 14 de maio en Lisboa. A atleta do Comesaña Sporting Club, Soledad Castro, proclamouse campeoa de Europa de media maratón na categoría de veteranas V45. A competición celebrouse na localidade francesa de Thionville. O seu tempo foi de 1 hora 21 minutos e 23 segundos. A Semade, nese mesmo campeonato, José Antonio Paz, do Ourense Academia Postal, acadou a medalla de bronce cun rexistro de 1:14:44. Con este podium contribuiu tamén para que España se proclamara campeoa de Europa por equipos. A Semade atleta Pilar Iglesias do San Fernando Lucus Caixa Rural acadou a medalla de bronce na proba dos 10 km marcha da categoría M45, facendo un rexistro de 54 minutos e 44 segundos. O pasado 12 de maio celebrouse no Estadio de Balaídos de Vigo a primeira xornada da serie municipal de pista. Houbo rexistros destacados como os 68,74 metros de Isaac Vicente no lanzamento de martelo, moi preto do seu récord galego absoluto. Nesa mesma proba tamén brillou Pablo Denis con 62,30 a pouco máis dun metro da mínima exixida para o europeo sub-23. Pola súa banda, o atleta veterano José Manuel Almudí superou a súa plusmarca galega de M70 con 39,34 metros. Outra moi boa noticia foi a reaparición do decatloneno David Gómez tras unha longa lesión. Interveu nos saltos de longitude e con pértega correndo ademais os 100 metros. Precisamente na proba do hectómetro destacaron Yamario Kutu, que parou o cronómetro en 10,91. Nesa mesma carreira, Virginia Villar marcou 12,39. En ambos os casos supoñen mellores marcas galegas do ano. Na localidade de Aranda del Duero disputouse o pasado fin de semana o Campeonato de España da Milla en Ruta. Neste evento participou o marinense Víctor Riobo, acadando a cuarta posición cun rexistro de 4 minutos 17 segundos, o que supón un novo récord galego absoluto. A proba foi gañada por Diego Ruiz, sendo segundo o atleta local Juan Carlos Higuero. Tamén participaron un importante grupo de veteranos galegos, salientando a medalla de prata obtida por Domingo Álvarez do Atletismo Burgas na categoría M55. No Estadio Municipal do Barco de Valdeorras celebrouse o Campeonato Galego Juvenil de Pista nunhas xornadas con boa climatoloxía. Unha das actuacións máis salientables foi a que tivo Gonzalo Vasconcelo do Real Cruz Celta na proba dos 2000 metros obstáculos, acadando a marca mínima para o Mundial Juvenil con 5,56,99 e achegándose cada vez máis ao récord galego da súa categoría. Bueno, pois a carrera moi ben, tiven unha boa lebre que me levou ata boa parte da carreira. Nada, quedei moi contento, empecé a sentirme mal a falta de 2 voltas, pero bueno, cando faltaban 700 metros metí un pequeno cambio e xa foi bastante ben. Nesta mesma proba, pero na parcela feminina, victoria clara cun rexistro destacado para a atleta local María González do Adas Proinor con 7,55,66.
Nos lanzamentos masculinos, salientar o triunfo acadado en peso, disco e martelo por Luis González do San Narciso de Marín, gañando todas as medallas con gran autoridade. Fixen o martelo, disco e peso no Campeonato Galego Juvenil. Quedei campeón galego nas 3 modalidades, cunhas marcas máis ou menos boas. Esperaba máis no martelo, pero non pudo ser. Salientar tamén a Belén Toimil do Acelou de Narón, que venceu con gran solvencia os lanzamentos de peso con 13,56 metros e de disco con 39,46. Non está sobre as miñas marcas, en disco teño máis, podería haberlo feito moito mellor, pero bueno, en peso estou por aí. No sector de velocidade masculina, salientar a dobre victoria de Alejandro Ríos do Coruña Comarca nos 100 e 200 metros, neste caso con 23 segundos e unha centésima. Alba Martínez do Academia Postal venceu no hectómetro con 13,03, mentras que Aida Amoedo do Vila de Cangas o fixo nos 200 metros con 26,51. No salto de altura na categoría masculina, triunfo para David Barreira do Adas Proinor con 1,88 metros. Na proba feminina, a súa compañera de club, Lorena Guitián, acadou a medalla de ouro cun mellor salto de 1,52. No lanzamento da Sabelina, victoria de Andrés Esteban do San Fernando Lucos con 47 metros e de Ana Prado do Olímpico da Vedra con 26 metros e 3 centímetros. Pola súa banda, Temís Quintanas da Gimnástica de Pontevedra venceu tanto no salto con pértega con 2,80 metros como nos 400 metros con 1,04. Nesta mesma distancia dos 400 metros, victoria clara de Juan José del Río do San Fernando Lucus Caixa Rural con 51,45. Na longitude masculina, triunfo para Pablo Modia do San Fernando Lucus Caixa Rural con 6,38 metros, mentras que Marta Lolo do Coruña Comarca gañou este mesmo concurso con 5,45 metros e o triplo salto con 12 metros. Pues en la competición estaba bastante nerviosa. Y bueno, hice bastantes nulos por eso, y aparte el viento estaba cambiando mucho, entonces me afectó bastante, de hecho solo hice 2 saltos válidos. Pola súa parte, a victoria no triplo salto na categoría masculina acadou unha Mauro Triana do Coruña Comarca con 13 metros e 37 centímetros. Nos 800 metros, triunfo de Sergio Rodríguez do Coruña Comarca con 1,59, mentras que en mulleres gañou a Aitana Leguisano do Academia Postal con 2 minutos e 30 segundos. Nos 1500 metros, tanto David Santos da Universidade de Santiago como Jenny Fernández da Sociedade Atlética Valmiñor gañaron con autoridade. Pola súa banda, Sergio Piñón do Acelou Narón gañou os 3000 metros con 9,31, mentras que na proba dos 5000 metros a victoria foi para Joe Naguini do Adas Proinor con 17,26. Na pértega masculina, Sebastián Vieites da Gimnástica de Pontevedra foi o único capaz de superar o listón en 4 metros. Nos 3000 metros mulleres, triunfo para Eva Cid da Sociedade Atlética Valmiñor, mentras que Victoria Rodríguez gañou a medalla de ouro nos 5000 metros tamén do mesmo club. Asemade, Lidia Fernández do Academia Postal gañou o lanzamento do martelo con 38 metros e 46 centímetros. Asemade, triunfo claro de Miguel Pérez do San Fernando Lucus nos 110 metros valos con 14,82, mentras que na categoría feminina nos 100 metros valos, victoria contundente de Antía Martínez da Gimnástica de Pontevedra con 15,19. Na carreira dos 400 metros valos, victoria de Javier Ribeiro do Adas Proinor con marca destacada de 57,56 e de Lucias Croft con 1,0731 tamén do mesmo club. Tamén estivo presente no campeonato Javier Navas, adestrador do plusmarquista galego de salto con pértega Luis Moro, que nos comenta como evoluciona tras a súa intervención cirúrxica. Y nada, en principio está todo bien, lo único malo es que vamos a estar 4 semanas que tiene una aguja clavada en el dedo para evitar que se mueva el hueso y que le quede bien la mano, y otras 4 semanas que no podrá utilizar la pértiga. Entonces nos deja un poquito justos para preparar el Campeonato de España, pero bueno, lo bueno de esta lesión es que podremos trabajar la velocidad, las batidas, todo excepto cargar pesos con esa mano. O Concello de Sandiás e a Asociación Deportiva Limiativa organizaron a segunda carreira popular Torre do Castro o pasado martes 17 de maio en Sandiás.
A proba tivo unha gran afluencia de atletas de todas as idades, desde o máis novo, cun ano e medio, ata todo un veterán como é o carballiñés Manuel Fernández Ledo, de 74 anos, do Club Córpore do Carballiño. O evento contou con varias carreiras por categorías, a proba escolar, a carreira dos pitufos e a carreira absoluta con 7.900 metros que contou cun total de 106 participantes. O gañador na proba absoluta foi Elpidio Gómez do Adas Proinor. A continuación entraron na meta dous representantes do Academia Postal de Ourense, Rubén Diz e Mario Pérez. Na categoría feminina, a gañadora foi Silvia Teijeiro, sendo segunda Filomena Cid, ambas as dúas do Academia Postal de Ourense. En terceira posición clasificouse Rocío Cid do Club Burgas Atletismo Ourense. Os gañadores, ademais do trofeo, levaron o seu peso en patacas da Limia. En definitiva, un gran éxito de afluencia superando a edición anterior. Tamén, satisfacción dos atletas pola carreira, o que fai pensar nunha terceira edición con máis participantes. O martes 17 de maio celebrouse en Cuntis a terceira xornada do primer circuito de marcha Josefina Romero organizado polo Concello de Cuntis. A xornada deu inicio coa proba de 1 km para os máis pequenos pero futuros grandes marchadores. En Benxamín Homes, a vitoria foi para Miguel Otero do Atletismo Cuntis cun rexistro de 7 minutos e 31 segundos. En Benxamín Mulleres, a gañadora foi Valeria Fernández do Vila de Cangas, que a pesar da súa curta idade demostrou ter unha magnífica técnica. Logo foi a quenda dos Alevín sobre unha distancia de 2 km. O vencedor en categoría masculina foi o atleta do Cuntis, Roberto Vieiro, con 11 minutos e 54 segundos. Na categoría Alevín Mulleres bateuse un récord galego a cargo de atleta Noa Ramírez, tamén do Cuntis, cunha marca de 12 minutos e 13 segundos. A proba de 3 km foi moi numerosa con 25 atletas na saída. O gañador da categoría infantil, Brais Prieto, do Atletismo Cuntis, cos seus excelentes 16 minutos e 37 segundos, sitúase en segunda posición do ranking español da súa categoría. No mesmo posto do ranking nacional sitúase a gañadora da categoría cadete, Mar Chillón, do Vila de Cangas. A gañadora desta distancia na categoría infantil, Carmen Escariz, do Atletismo Cuntis, quedouse a tan só 5 segundos da súa plusmarca galega, obtendo un rexistro de 15 minutos e 59 segundos. A continuación deuse a saída conxunta de 5 e 10 km, sendo esta a proba máis concurrida de toda a xornada. Na proba de 5 km homes, da categoría cadete, vitoria para Daniel Chamosa con unha marca de 25 minutos e 22 segundos que lle permiten situarse entre os 10 primeiros do ranking nacional da súa categoría. Na distancia de 5 km, categoría Xuvenil Mulleres, triunfo para Marisol Diz cun rexistro de 28 minutos e 3 segundos. O gañador na distancia dos 10 km foi Francisco Durán, atleta da categoría Júnior. Despois clasificáronse José Fernández Neves, da categoría Senior, con 47 minutos e 34 segundos, e nas categorías de veteranos, na M35 Manuel Sullo, do Real Club Celta Atletismo, e na M40 Pedro Abeledo Cortizos. En canto á categoría feminina Júnior, Rocío Carbia, do Ourense Academia Postal, gañou cunha marca de 53 minutos e 18 segundos. Pola súa banda, na categoría Promesa, triunfo de Samantha Mulloni, bronce no último Campeonato de España de Ruta en Benicassin. Tamén, Eva María Iglesias foi a gañadora absoluta con 48 minutos e 12 segundos. Pola súa banda, na categoría de veteranos M40, victoria para Pilar Iglesias do San Fernando Lucus Caixa Rural, actual campeona de España da súa categoría. A carreira popular da media maratón a Coruña 21 celebrou o pasado 15 de maio a súa terceira edición coincidindo co Campeonato Galego desta distancia. O día anterior, moitos atletas populares achegáronse ata a cidade herculina para retirar os seus dorsais.
Algúns deles incluso expresaban os obxectivos e motivacións que teñen para afrontar un esforzo destas características. Que quiera hacer un domingo por la mañana en una ciudad tan bonita como La Coruña, pues disfrutar de la ciudad corriendo, vamos, una competición que yo recomiendo a cualquier tipo de usuario. Sí, estuvimos preparándonos, llevamos casi 2 meses entrenando todas las semanas un poquillo, sí. Ya te digo, acabar en 1:40, una cosa así, 1 hora 40 minutos y poder andar después, que al día siguiente pueda andar, que no tenga que estar todo el día tirado en el sofá sin poder moverme. Pues más o menos como el anterior, llegar, yo voy a mi ritmo, soy bastante conservadora y entonces nada, llegar a los 21 kilómetros no con la lengua de fuera, es lo que pretendo siempre. O día da proba presentouse con boa climatoloxía, se ven en ocasións o vento facíase presente con certa intensidade. A meirande parte dos 1.500 inscritos foron homes, tan só un porcentaxe pequeno pertencía á categoría feminina. Desde el Club Alejandro Gómez, un saludo a todos los espectadores. Momentos antes da saída, gardouse un minuto de silencio en recordo das víctimas do terremoto de Lorca. Tras a saída, Carlos Villamor marcou un ritmo que lle situou uns metros por diante dos seus perseguidores, Manuel Hurtado e Elías Domínguez. Por detrás, un grupo composto por 4 homes comandados por José Antonio Ramallo. Yolanda González mantívose ao frente da clasificación feminina dende o inicio da carreira, facendo o percorrido arroupada por un grupo. Pero pasado o kilómetro 7, tras completarse a primeira das 3 voltas previstas, Hurtado situouse á altura de Villamor. Tras a primeira volta, Elías Domínguez quedouse descolgado da cabeza da carreira, facendo en solitario o resto da proba. No último kilómetro, emoción na proba masculina, xa que os 2 primeiros atletas clasificados seguían emparellados. Houbo emoción ata o final, pero un cambio de ritmo de Manuel Hurtado permitiulle gañar a carreira con 1 hora 7 minutos e 59 segundos. Casi 20 segundos antes da ventaxe sobre Carlos Villamor, en terceiro lugar clasificouse Elías Domínguez. O podio absoluto femenino estivo comandado por Yolanda González, que fixo un tempo de 1 hora 19 minutos 59 segundos. En segundo lugar, a portuguesa Patricia Méndez e a veterana Estel Pedrosa acadou a terceira plaza. Bueno, un ano máis veñen aquí a media maratón da Coruña. Este ano, igual que o ano pasado, o circuito é moi bon para facer unha moi boa marca, pero bueno, o vento que se levantou esta mañá prexudicounos un pouco. Na saída de máis tiven un percance, tuve un pisotón, trocime un nocello e pasei o primeiro mil moi lento. A cabeza da carreira escapouseme, pouco a pouco fui collendo sensacións, collén a Carlos Villamor sobre o kilómetro 7, fun con el ata o 14, onde intentei despegarme, non o puiden facer debido ao vento que pegaba de cara, e bueno, xa esperei hasta a última recta para intentar pegar o cambio final e conseguir a vitoria. Pois a carreira moi ben, a verdade é que, bueno, moi ben quitando o vento, claro, comparado co ano pasado, este ano fixose un pouquiño dura, pero se trataba, como era campeonato galego, se trataba de coller unha posición e penso que está feito, non? Os resultados foron bons. Ben, pois despois de facer unha temporada de cross aceptable, culminala cun bon 10.000, sobre todo a semana pasada no Campeonato de España de Universitario, sendo bronce, pois a intención, bueno, hoxe era pois a ir nunha carreira rápida, o circuito prestábase para correr ben, o que pasa que, bueno, as condicións climatolóxicas, pois, non foron as mellores, vamos, porque soplaba moito o vento, sobre, bueno, na mitad do circuito aproximadamente, dificultou un poquinho, pois, levar un ritmo elevado.
xa te digo, intentei levar un ritmo elevado, xa que o objetivo principal era cadar a mínima para a universidade, non se deron as condicións, Manuel foi moito máis intelixente, resguardouse detrás e cambiou moi forte o final, deixándome merecendo a vitoria. Olá, eu sou a Patricia, que sou do Comesaña e vim correr a carreira do campeonato de meia maratón aqui a Coruña, que já não é a primeira vez, que já é a segunda vez que venho aqui. É que me gusta porque, apesar de estar un poquinho de vento, mas que me corre moi bien porque non estaba preparada para fazer unha meia maratón, que non preparei porque tamén agora que estou traballando, que claro que agora que já é diferente, antes que tiña que correr 2 veces por día, agora só estou correndo unha, ás veces non corro porque o traballo non me deixa. Sí, contento, sí, porque una vez que se me fueron, pues nada, estuve manteniendo ahí el tercer puesto y manteniendo así un ritmo vivo y la verdad muy contento. Ben, eu contenta, por lo menos terminei e ben, sobre todo para ser o campeonato galego creo que había moi boa participación, tamén agradecese que había moi bo ambiente, moita xente animando respecto a outros anos, e eso sempre se agradece. Pola súa parte, Samuel Rodríguez obtivo o título na categoría junior masculina. Tras esta carreira, a Coruña 21 prosigue o seu avance, superando xa o millar de atletas que rematan a proba na súa terceira edición. A Federación Galega de Atletismo e o Concello da Coruña xa traballan para a vindeira edición na que se pretende habilitar un percorrido dunha soa volta. Unha semana máis atopámonos en Esporzón, onde, como sempre, sortaremos un vale de material deportivo entre os acertantes da pregunta de Citius Altius Fortius. Pero primeiro daremos o nome do premiado do programa anterior, que acertou quen era o atleta veterano máis longevo que finou no ano 2009. Como case todos contestáises, é Julián Bernal Medina. E o novo gañador é María Mercedes Díaz. Parabéns! Pasamos xa á pregunta desta edición. Que atleta galega posee na actualidade o récord de España de lanzamentos? Envíen as súas respostas a citius@fgatletismo.com antes dos xoves ás 20 horas. Ata aquí o concurso de hoxe. Gracias polas súas respostas. Rematou o noso tempo. A vindeira semana falaremos das diferentes competicións nas que participan os nosos atletas. Estas e outras noticias na seguinte edición de Citius Altius Fortius. Pasen unha boa semana.